Hola, eu chamome Inma, expertei do meu sono vivindo no estranxeiro. Vou resumir así rapidamente o principio da miña historia. Eu nacín hai 40 anos en Vigo e, como toda nena urbana dos anos 80, medrei socialmente en castelán, a pesar de que viña de dúas familias ourensás, como non, e galegofalantes. Co tempo, viñen estudar a Santiago, fixen xornalismo aquí, e no ano 99 marchei de Erasmus a Gales. Ía, en principio, por 9 meses, pero lieime. Coñecín o que hoxe é o meu marido, que é un home británico iraquí, e en 2004 empecéi a traballar para a BBC, pero non bodas, bautizos e comunións, que todo o mundo me pregunta, non outra empresa que ela, bueno, organización que ela. Total, que non me preguntedes como foi, pero o ano que ven cumpro 20 anos vivindo fora de Galicia. Toda a miña vida adulta. Non? Teño xa dúas nenas que naceron en Londres. Non? Vou vos contar unha anécdota que me pasou hai cousa de 6 anos. A ver se consigo que isto... Ah, sí, chámolle a frase, non? Pois, estando de vacacións en Vigo, veume visitar unha parenta de Ourense que me vira medrar en castelán. E ao ver que eu insistía en falar en galego, non? Varias frases e tal, cando tal parouse, miroume e díxome: pero mira ti, tanto andar polo mundo pa acabar falando galego. E eu notei certa decepción aí, non? Como a quen esperaba máis de min ela, non? Pero realmente... penso que non había malicia ningunha nesa frase. Aquela muller estaba totalmente sorprendida co meu cambio lingüístico. E non é a única. Penso que despois de tantos anos fora, moita xente, o mellor, se sorprendería menos se eu volvera de Londres falando castelán cun pouquiño de acento inglés ou cun acento raro, ou o mellor falando spanglish, non? Pero galego, que necesidade hai de vir de Londres falando galego, non? Pero resulta que esta frase quedouse conmigo moito tempo e por iso vos la traio aquí hoxe. Porque, aínda que é moi torpe, pareceme que irónicamente captura super ben dous aspectos que quería compartir con vos. O primeiro é que resume moi ben a miña viaxe iniciática. Pois sí, resulta que eu acabei saindo lingüísticamente do meu armario en Londres. Seguramente porque me sentín máis libre que en Galicia. De feito, teño pensado que tería sido lingüísticamente de min se tibera quedado en Vigo ou se tibera marchado a vivir, pois non sei, a Madrid ou a Granada ou a Oviedo, non? O mellor, non tería espertado dese sono no que eu creo que estaba. E outro aspecto que me chama a atención desa frase é que por debaixo o que latexa é ese prexuízo inconsciente que moitos de nós absorbemos na infancia, non? Esa idea de que o galego non é unha lingua tan digna do mundo e da cultura como a outras, e que é algo do que un pode prescindir o sair de Galicia. Non? Ben, pois resulta que a min pasoume o revés. Para min, vivir moitos anos fora de Galicia, estar en contacto, estar nun ambiente rico, diverso, tolerante, incluinte, exótico, brindoume unha oportunidade xeñal para poñer as cousas en perspectiva e para arredarme de moitos prexuizos que nin siquiera sabía que tiña, non só lingüísticos. E para min, estar en contacto con outras culturas axudoume a examinar a miña propia e a comparala. Vou vos dar un exemplo moi concreto. Unha vez estaba falando cunha rapaza danesa que falaba español, non sei como acabamos falando de refráns. Resulta que o refrán que uso coñezo en castelán, más vale pájaro en mano que ciento volando, non? Pois o que esta rapaza me dixo é que en danés o din ao revés. Quero dicir, eles pensan que é mellor ter 100 voando que un na mao. Non confirmei isto con outros daneses, nin falo danés, non sei se é certo ou non, pero a min aquelo abriu mos ollos, non? Que maneira tan distinta de ver a vida, moito máis arriscada, moito máis ambiciosa, non? Pois ese tipo de cousas, non, que foron as que eu vin fora. Pois ben, total, que... quedeime en blanco. xa sei por onde iba. Ben, total que o falar ca xente, non? Sempre
tenía que explicar, ¿no? Pues preguntaba, ¿ti de dónde es? ¿Qué religión tes? ¿Qué idiomas falas? Y tal, ¿no? Entonces, cada vez que tenía que responder esas frases, claro, mentalmente tenía que hacer como un esquema, un resumo de lo que era mi vida y la vida de mi familia, que es como de tantas familias galegas, ¿no? Y había algo en esa historia que siempre era muy difícil de explicar, que es el tema del idioma, ¿no? ¿Cómo era eso de que os meus pais e os meus avós falaban un idioma y yo falaba otro? Eso nunca podía explicar bien, tenía que empezar a hacer unas explicaciones históricas y tal, ¿no? E co tempo, fun quen de preguntarme a mí misma esa pregunta aparentemente tan simple, ¿no? Que, ¿por qué eu non falo a lingua dos meus pais e dos meus avós e dos avós dos meus avós? Mais alá dos séculos escuros, do franquismo, da historia de abandono, da periferia, todas esas cosas que todos aprendemos, escoitamos, sabemos, etc. Mais ben, eu, Inma, hoxe, aquí, co meu entorno, cos meus amigos, na miña casa, que me impide a min falar galego? Ben, pois, en paralelo a todas estas preguntas, En paralelo a todas estas preguntas lingüísticas, cando xa levaba 7 anos vivindo fora, no Reino Unido, e vía que a cousa ía para aínda máis, empecéime a facer tamén moitas preguntas identitarias, non? Eu que son aquí, aquí en Londres, non? Que veño sendo? Que é o título da miña presentación, que veño sendo? E pasei de verme como unha viaxeira, aventureira, unha estudante estranxeira de paso polo Reino Unido, explorando o mundo, a verme como unha emigrante. Sentíame de fora e de dentro a vez. Tiña moita afinidade por Gales, onde vivín 5 anos, pero non tiña esa mesma afinidade por Inglaterra, pero sí por Londres, sentíame moi londinense. Sentíame moi galega, claramente, tamén me sentía un pouco española, tamén me sentía un pouco iraquí, polo meu marido, e incluso cheguei a sentirme, ou me sinto, un pouco latinoamericana en Londres, polo contacto que tiña constantemente cos meus compañeiros de traballo da BBC, do Servicio Mundial da BBC, que se converteron na miña familia. E a base de preguntarme todas estas cousas, non? Estas pallas mentais, pois cheguei a 2 conclusións. A primeira é que a identidade para min, se ven na esencia e galega, ten, sen dúbida, ten unha chea de capas e de matices por riba. Para min non é algo monolítico, estático, excluinte, senón que é algo que pode fluir, pode evolucionar e incluso relativizarse ás veces segundo as circunstancias. E para min eso non me causaba ningún conflito. Eu non sentía que tiña que escoller. E o segundo é que descubrín a miña propia exoticidade no mundo. Resulta que todo eso que a min me abraiaba de Londres e do mundo, non? Do mesmo xeito que eu vía a diversidade que lle aportaba pois un maltés, un finlandés, un xeorxiano, un surcoreano, un nixeriano, un peruano a Londres, non? A cidade, ou o país, ou o mundo, decateime de que eu tamén era así de exótica. Eu tamén e aportaba esa mesma diversidade a esa cidade que a min tanto me gustaba. Entón, é como que me descubrín a min mesma e os galegos, todos nós, como seres exóticos, que coa nosa lingua formamos parte desa diversidade abraiante do mundo. Vale? Entón, decidín exaltar e celebrar esa diferencialidade. Foi nesa época cando decidín buscar outros galegos como a min en Londres, eso levoume a crear un grupo no Facebook que se chama Galegos Morriñentos en Londres, tamén foi o nome que me saiu ese día, non sei se estaba moi inspirada tamén. Pero bueno, ao final acabouse convertendo nun referente para moita xente nova que marchou a Londres, non? E penso que foi o primeiro grupo da diáspora na rede social en lingua galega. Vale? Total, que despois deste espertar identitario, a min xurdiume unha necesidade vital de facer un axuste na miña vida. Vale? Este axuste eu chámolle a intervención, que me recorda o que ao mellor algunhas persoas transexuais deben facer, cando teñen que adecuar, chega un momento no que necesitan
adecuar como se ven e como sonan a como eles son, como se sinten, non? Pois a mí pareceume, pasoume algo parecido, non? Entón, esa corrección, ese axuste, para min, foi adecuar a miña fala a miña identidade máis esencial. Unha fala que nunca debeu estar ausente da miña infancia en Vigo, porque era a fala dos meus pais e dos meus avós e dos avós dos meus avós. E así foi como, hai cousa de 10 anos, cando xa levaba 7 anos vivindo no Reino Unido, decidín falar sempre en galego. Sempre que falo con galegos, evidentemente non vou falando galego cos ingleses, aínda que aínda hai algúns que sí que entenden. Ui, adianteime un pouquiño. Iba a dicir que para min foi como que me deu un sentimento de plenitude social, plenitude total, como a quen está facendo un puzzle e pon esa derradeira peza que lle dá sentido a todo. A min, dicir que me fixen neofalante resúltame tremendamente reduccionista. Para min é máis ben unha cuestión que adiantei aí de orgasmo identitario, vale? De feito, eu non me sinto moi identificada coa palabra neofalante, porque me parece que sona un pouco a recén chegada, non? E pareceme que non recolle toda a maduración e toda a rebeldía que hai detrás de alguén que hoxendía, contracorrente, a pesar dos obstáculos, decide mudar de lingua e pasarse ao galego. E mudar de lingua, sobre todo coa xente que xa coñeces, é super, super difícil. Eu pensaba que iso era unha cousa do galego e castelán, e fora de Galicia, vin que iso pasa con todos os idiomas. Cando coñeces alguén nun idioma, establecense certas conexións, faste unha imaxe da outra persoa, é moi difícil mudar eso despois. Vale? Entón, non sei, pensando así noutras palabras que me gustaría máis porque me sonan máis activas, ocurríronseme algunhas, a ver que vos parecen. Por exemplo, ecofalante, porque defendemos a diversidade do planeta coa nosa lingua, ou recontrafalante, porque imos un pouco contracorrente, vale? Ou carrecontra, e imos un pouco contraataque. Superfalante, porque somos un pouco superheróis, vale, non imos salvar o mundo, pero sí que podemos facer del un sitio mellor, culturalmente máis rico. E tamén transfalante, non? Por iso do que falaba antes tamén, que a lingua é identidade, e ás veces temos lixeiramente distintas personalidades en distintas linguas. Ben, o caso é que, cando... Vale... Cando chegou o momento de ter fillas, pois eu xa tiña clarísimo que o galego debía formar parte das súas vidas e que, ademais, era unha das cousas mellores que eu lle podía dar como nai. Pois ben, hoxe en día eu sinto que na miña casa teño unha especie de laboratorio lingüístico e identitario. Nos, na casa, convivimos a diario en 4 idiomas, o español, o galego, o inglés e o árabe. E, colectivamente, como familia, nos podemos sentir un poquinho galegos, un poquinho iraquís, un poquinho europeos, un poquinho árabes, un poquinho británicos, moi londinenses, porque seguramente é o que máis nos temos en común, e un poquinho ingleses, e seguro que me deixo algunha outra capa de identidade por aí. E todo isto non nos causa grandes conflictos, non? Xa veremos despois do Brexit que pasa, non? Pero de momento levámolo ben. Claro, o mellor para algunhas persoas máis puristas, pois somos versións descafeinadas, non? De todas esas identidades, non? Pero a nós funciónanos ben. Eu sinto que o que temos son como círculos identitarios concéntricos que xiran arredor de nós e que non son excluintes. Pero o máis interesante dese laboratorio é que nel conviven estas linguas en igualdade de estatus e de prestixio. É como unha burbulla que está illada de todas as presións e prexuizos que existen fora. Non só cara ao galego, tamén cara ao árabe, por exemplo, como vos imaginaredes, non? Entón, nós estamos un pouco a marxe deso. Na miña casa tamén se escoita moito galinglish, porque, claro, evidentemente, unhas linguas influen noutras. Entón, trouxenvos algúns exemplos de cousas que lle escoito dicir as miñas fillas. Por exemplo, mami, I don't care dormir, ou
Esto está very quente. Son exemplos reais, que fun apuntando estes meses. Este é xeñal. Cando cofo, manca magorxa. Non sei se sabedes cofo, é do verbo inglés cough, que é toser ou tosir, non sei como se di. Cando cofo, manca magorxa. E despois teño algúns exemplos tamén de como unhas linguas influen na sintaxe doutras. Por exemplo, mami, non me coxegues. Isto é da capacidade do inglés para facer un verbo de prácticamente calquera sustantivo, non? Tamén, mami, non teño ninguén para xogar con, que son estas sintaxe do inglés que pon as preposicións ao final da frase. E este outro exemplo, que é un dos meus favoritos, que é carruxiña. A palabra carruxiña é unha palabra híbrida entre o árabe e o galego. En árabe de Irak, carruxi quere dicir barriga, e carruxiña ven sendo como a barrigola ou algo así, non? Isto foi como unha galeguización espontánea que fixemos desta palabra estando a xogarnos. Eu, cando me saíu, pensei que me sonaba tremendamente galega. Eu pensei, isto ten que significar algo, carruxiña, non? Como algo que aínda non sei. Total, que hai moitas xoias. É maravilloso cando conviven en armonía, en igualdade de estatus, os idiomas, non? Porque un só pode enriquecerse con todos eles. Todo isto está moi ben, é moi divertido, a xente sempre lle chama moito a atención, que as nenas falen galego tamén, tendo nacido fora, está moi ben, é gracioso e tal, pero... E aquí ven o pero, antes que xa vexo que xa estamos chegando, non? Ben, eu non quero ser unha anécdota. Eu non quero ser unha curiosidade. Nin quero ter unhas nenas de laboratorio que despois chegan a Vigo e non teñen nenos para xogar con, en galego. Que sí que os temos en Londres, por certo, porque un grupo de familias galegofalantes armamos un grupiño de nenos e nos xuntamos unha vez ao mes para que os nenos xoguen en galego, non? Pero claro, a miña nena maior, que xa ten 7 anos, xa aprendeu con moi poucos anos do mesmo xeito que o aprendín eu hai 35 ou 40 anos, que os nenos dos parques non falan galego. Entón, como deixamos de ser unha anécdota? Como facemos? Vale, no nivel máis esencial, o que compre, creo que todos estamos de acordo, é falarlle galego aos nenos. Vale? Pero claro, para iso haberá que atraer antes a xente nova, que son os que van ter os fillos daqui a 20 anos. Non? Entón, para iso, eu penso que compre cambiar o chip. E, para min, a miña proposta para o futuro de idioma, que igual xa se me... Creo que ao final estamos todos de acordo, xa se falou xa aquí, non? É pensar en grande. Entón, aí vou. Pensar no galego en macro, con ambición, como os daneses, se ve certo, non? Con ambición, cunha proxección desde unha perspectiva internacional. Pensar no galego como unha lingua que nos ponga en comunicación con máis de 220 millóns de persoas no mundo que falan portugués, que é a sexta lingua máis falada do planeta, con todas as oportunidades de acceso á cultura e ventaxas laborais e económicas que iso leva tamén. Pero tamén pensar no galego non só como lingua propia de Galicia, senón como lingua propia do planeta, como un patrimonio inmaterial da humanidade do que nós, os galegos, somos os guardiáns. E agora que está tan de moda ser ecoloxista e que a todos nos preocupa máis o estado da natureza, do medio ambiente, a protección das especies, da biodiversidade, etc., sería tremendamente incongruente deixar morrer a nosa fala dunha morte por inacción colectiva. Daquela, a miña proposta para o futuro da lingua é pensar no galego como unha lingua que nos conecta non só cos nosos devanceiros e coa nosa identidade, senón tamén como unha lingua planetaria que nos conecta co mundo. Como lle contestei a miña parenta de Ourense, precisamente por andar polo mundo, eu falo galego. Moitas gracias.